No medio, Ramón. Sempre está no medio. Vai outra. Ponme unha taza. Que si sean dúas. Veña, Ramón, non te enfades, que eu xa estou moi curtido nestas cousas. En fin, cóbrame aquí. Vaya, non sabía que tivera tantos cartos. Que fas coa miña carteira? Por pouco bebe choviño. Eso que pensas ti. Fixen mo parvo, pero eu xa sabía que facemos unha estafiña. Algo así. É un truco que me funcionaba moi ben nas xollerías. Que é a nosa víctima. É Rosa. Últimamente veño observando que anda cun anel moi aparatoso e ata onde eu sei tamén moi valioso. Eu contei a Ramón que eu me encargaría de collerche o anel e que o pegaría debaixo da mesa cun chicle. Que fa, Ramón? Nada. Dormiuseme unha perna. Veña, Ramón, dalle o anel. Así que sodes cómplices, O anel. A ver, onde vai? Co susto, trajei. Pois sí que é grande este anel. Non o sabes ti ben. O que me custou que chegase as túas mans, pero xa está limpiño, É moi bonito tamén. Sí, home, sí, precioso. Ben, ningunha palabra desto a María, Tamén ele máis Ramón ali, falando dun anel. E apareço eu, puxéronse todos nerviosos e Ramón marchou escopetado. Mira, non hai dúbida, vaiche pedir que cases con él, Sí. Moi ben. Pois a resposta é sí. O qué? Pois iso, que María pensou que o anel era para ela porque pensou que lle ia pedir matrimonio. Pediucho. Sí. Felicidades, María. Carlos, Rosa, María e Viriato van casar. Ensina yo anel. Deixa ver. Pero este é o anel de Rosa, que fas ti con el? Non. Non. Non tiñes que ver ese anel, e tiñes que ver este. Quero que este anel pois sexa unha proba de amor. Si queres casar comigo... Mira, cala. Estás moi gracioso cando non sabes que decir. Somos un caso perdido. Sí. Divino, divino, é precioso. Vaya detalle, Viriato. Alégrome moito, María. Gracias. Que calado tiñas, cabrón. Pero aléjome moito, Acabas de facer feliz a este vello. Felicidades. Gracias. E cando é a boda? Pois... Agora que o penso, é a primeira vez que vou casar alguén que xa metín na cadea primeiro. Que riquiñas, Adela, pero é unha boa idea. Podíamos casar ali, máis romántico. Sí, moi romántico. Romántico sí que é isto. E máis los 49 ramos de flores que me mandou. 50. Ollo co regalo, rapaz, que ás mulleres nada lles chega, Ai. É que, Belinda, isto hai que celebralo, non? Veña lixeira. Ai, invitas ti, a champaña. Quen eu? Se non hai máis remedio. Un detalle pola tua parte, Ramón, pero desta volta a correr pola miña conta. Onde hai patrón? Salvaste, Ramonazo. Anda, que veña, corre. É moi perigoso. É que é petróleo, que non se ve o pelo por aquí polo bar, Ui, mira, Sen que se lle petróleo. subiu a alcaldía á cabeza. Ay, non, él está afogado en compromiso, sé lo que está, Ramón.
Petróleo, que tes, home? Que pasa, home? Se queres que sodemo ou que? Que tes, home? Senta aí, acouga, que tes? Que che pasa? Pasou xa? Fago unha tila, Venga. Queda conmigo. Meu home. Pero que tes, home? A ver, conta, que pasou? Estou mal da cabeza, che. Estou dos nervios, estou... Como dicen a estes? Fréricos. Pero a ver, home, que pasou? Que pasou, home? Que hai cousas que non son deste mundo, hai... Eu estou mal dos nervios, che. Xa pasou, home, veña. Veña, mira, pola situación miña, creo que son o confidente ideal, Veña, fala, podes dicir o que queiras. Que pasou? Eu estaba nadando na posta, nadando na posta no Roncudo. Estou aprendendo a nadar, E faloume a posta, meu home. Xuro, faloume a posta con a voz dunha criatura. Faloume a posta, meu home. Menos mal, hostias. Che. Non, pensei que estaba volvendo tolo de vez. Petróleo, escoita. Petróleo. A min tamén me falou a poza. Veñamos. Ese petróleo sacas da cueira. Pero non haberá cousas máis importantes que facer. Mira, estou moi orgullosa de que Petróleo aprenda a nadar, Non é parvo Petróleo. Nadar e guardar a roupa. Hecho un político nato. Sí, pois con xente como a vos, calquera se bota a auga sen saber nadar. Se fixeran rotativa a alcaldía, aprendía a nadar todo por tozás. Santo remedio. Non é eso, Sabela, é que Celso quere ensinarlle a nadar este verán a Carmiña. Eso cambia o conto, Haberá que mercarlle a mi niña un equipo de salvamento. Sí, podemos poñer a patrullar a Cruz Vermella do Mar pola zona. Non será para tanto. Que sí, que Petróleo ten un problema coa auga. Pasa a moitos mariñeiros. Botan a vida no mar e máis non aprenden a nadar nunca. Claro, e por iso é tan importante que Petróleo aprenda a nadar. Porque será un exemplo para os demais mariñeiros e portozás. Home, máis medo que Petróleo a auga non creo que lle teña. E el quere dar exemplo tamén de bo pai, Claro. Pois polos fillos fanse moitas cousas, así que, bueno, será que... Home, Mira, queda que estamos celebrando el compromiso de María de Viriato porque... Pero papi, non sei que lle pasa, porque sempre conta todos os progresos que fai, sempre, verdade, Laura? Sí, con todo detalle, sí. Home, os nenos aprenden a nadar de contado, pero a certas idades o millor... Igual levou un susto, non? Sí, pensou que afogaba ou algo. E colleu o medo. Axúdame. Así como cho conto, ni máis ni menos. A voz do neno viña do fondo da poza do Roncudo, non é? Era talmente como se a auga respirase baixiño. Xa, así que un neno na poza. Mira, Rosa, xa sei o que me vas dicir. A min tamén me custaba crelo, sabes? Pero se non fose porque Petróleo tamén o escoitou, ni sequera cho contaba, pero... Se eu non dixo nada, Só que a estas cousas hai que quitarlle importancia, sabes? Non hai que darlle máis... Daquela cresme. Para, Carliños.
Eu creo que igual sentistes algo, eso sí, pero de aí a que vos falara un neno, pois, home... Xa, ti pensas que Petróleo e máis eu estamos tolos. Que non sei para que che conto nada. De ver a cabo ca calada. A ver, vayamos por partes. Ti, tolo estás. Pero toliño por min. Petróleo tolo non anda, pero se cadra, algo fantasma sí que é. Total que... Pois total que o máis seguro é que fora pois o vento que se mete nas furnas provoca eses sons acústicos e por eso ti... Non, Rosa, non era un fenómeno acústico, ali na poza sí. Saía da auga a voz dun neno que dicía axúdeme, señor, axúdeme, A ver, Carlos, e como era un neno, Era un neno. Xa que era un neno xa, pero era alto, baixo, gordecho, fraco... Non sei. Ah, non sabes por qué? Porque en canto che falou, saíches como a un foguete. E o pobre neno que diría? Que falta de educación. Vale, xa, abonda, Rosa, abonda, Ti que pensas, que Petróleo e máis eu inventamos esta historia, non? Se cadra ti non, pero o Petróleo, co medo que lle ten a auga, fui quen con tal de non volver a pos. Sei que o mellor é que agora que estás aquí, na casa, te relaxes, tomamos algo, falamos de outras cousas, vamos dar un paseo. Carliños? Papi, non te preocupes, sí. Carmiña non te vai querer menos porque non lle ensines a nadar. Ademais, non é tan grave terlle medo á auga, é normal. Pero non me contes contos, sí. Non son contos. Non son contos, lindiña, xurcho polo que ti quiras, eu estaba ali nadando e un rapaciño faloume a poza na poza... Eu non sei, sentín un rapaciño, xurcho e... Papi, contame o que queiras, pero contame a verdade, sí? Sentí un rapaciño e ti non me crees. Non é eso, é que eu creo que lle tes medo á auga e te vergonza. Teño pánico, entende, sempre. As voces, os fantasmas, os meigos, as meigas, teño pánico desas cousas. Esas cousas por unha beira, eu pola outra non son capaz. O señor alcalde de Porto Sás cree en fantasmas. Que bonito, Carlos tamén sentiu o rapaz. Ai, Carlos tamén. Vaya dous. A ver, aquí o chollo, non? Sí. Teremos que ir facer o traballo que outros non fan por nós. Tío, que os asuntos non se resolven sós. Xa podían, xa podían. Non sei, aquí polo que vexo en Portazás hai de todo, pero ganas de traballar... Mira esta. Ai, mira. A traballadora. Belinda, que pasaba, Petróleo? Se podemos axudar nalgo... Xa sabes, contas con nós. Para eso estamos, non haberá queixa, Aquí a xente debece por botar unha man aínda que non lla pidan. Mira, despediremos de ver o vosso alcalde nadando, Pero que pasou, muller? Non fui capaz de superar o medo á auga e agora ten vergonza de confesalo. Home, perdeu unha batalla, pero non a guerra. Acobardouse. É o caso que cumpre con outras obrigas, que esa non é tan importante, non? Son cousas da política. Promesas fainas calquera, pero despois levalas á práctica... Mentres non se veña abaixo, neste caso son xentes estafado. Ben sei do que falo. Tes que seguir confiando. Ademais, agora hai tratamentos psicolóxicos para as fobias. Para a hidrofobia, por exemplo, que é... Sí, está a vacina antirrábica. Xa me gustaría a min vervos na súa situación, Mira, pido vos silencio e moita discreción, ok? Como a tumbas, Belindiña. Nin palabra. Cremalleira. Mudos de vez. Falsos. Xa estou farta do conto ese do neno da posa. E dalle que dalle. Carlos, non, Rosa, como comprenderás, a min sorprendeume tanto como a ti. Ou pensas que toleei? Non, mira, as cousas que non teñen explicación non quere dicir que non existen, entendes? Non todo o real ten explicación, que máis quixera eu. Mira, eu non quixera pensar que... Pero... Por moito que penses, o neno vai seguir na poza, Rosa. Acabou. O qué? Te vas vir comigo. Pero onde? Onde eu che digo. Pero que queres? Vouche demostrar que teño razón. Rosa. Imos á poza do Roncudo, veña. Que? Como vai por aí o cotarro, miña prenda?
Pois claro que che boto de menos, non che ia botar. A ver cando acabas as xestións e nos faz unha visita. Que isto sen ti non é o mesmo, meu ripoliño. O alcalde? O home non fai mal, pero un cajiñas. Ti xo sabes. Se non o sabes é porque ves pouco por aquí. Queres que che conte? Pois, resulta que Petróleo quer aprender a nadar. Sí, a nadar, como cho conto. El o que ten é o que se chama fobia ao medio acuático. Pero eso ten cura. Din que con tratamento psicolóxico sí, pero... Entón está mal da cabeza. Non, o que pasa é que ten un medo negro á auga, nada máis. Va. Ou seja, que temos un alcalde que é un cobarde. Petróleo, mira. Hidrofobia. Eso di Laura. E non será medo? Muller, claro. Un medo de medo. O que pasa é que a Petróleo dalle vergonza confesar que é un caguiñas. Home, non me extraña a calquera. É máis que o saiban os de fora. Claro. Belinda pedeunos máxima discreción, máis tratándose do alcalde agora. Que menos. Así que xa sabes, pitusa, punto en boca. Sabela, as doenzas da cabeza serán contagiosas? Tanto deixarse aconsellar por Carlos non che sei eu. Que? E agora que, Carlos? A min faloume. Señora, estou aquí, non mato. Carlos, que non te pa bromas, Por favor, non mato, estou aquí. En canto ás previsións marítimas non hai dúbidas. O vento soprará con tan pouca forza como o suspiro dun neno. E o mar quedará como a un prato. Un estado ideal para que o noso alcalde poida practicar a natación sen medo a sobresaltos. Un mar mansiño, mansiño como a unha criatura. Brais? Gracias, Loli. Imaginamos que o noso alcalde tomou cumprida nota e decidirase a perseverar nas artes da natación diante das cámaras deste informativo. Un xeito ideal para facer calar de raíz o ruxe imparable sobre un suposto pánico ao medio acuático. Un pánico que o furacán de Porto Sás surja posible, mais altamente improbable, mentres non se demostre o contrario. En fin, para rematar con intoxicacións informativas seguramente destinadas a atacar a máxima institución desta vila, o alcalde de Porto Sás ten esta emisora a súa disposición. Xa me parecía a min que todo era un invento. Quen se lle conte, dicir que Petróleo lle ten medo a auga. Ai, desde logo a xente mira que é revirada. A xente ten moita gana de leria. Para iso o mellor é a televisión. Colles a Fito, que te grabe nadando e acabouse con tos e breve. Non vou poder dormir ata que chegue un momento. E dixo eu, onde será o acontecemento? Porque así aviso a Celia por se pode vir. Oh, seguro que o anuncian na televisión despois do tempo, Sabela. Pero iso é un medio público, non? A vos tamén xa vos vale, non? Nin que Petróleo fose o único que lle ten medo a auga. Eu non é que teña medo, que... É que teño moitísimo medo. Teño moitísimo medo, xa. Ti tiñas que abrir o peteiro, non, Nendiña? Tiñas que abrir o peteiro, claro. Ti non podes estar calada 5 minutiños, non podes. Petróleo, non te pases. Os rumores nunca se sabe onde empezan. Nin onde rematan. Ti non ves que estou en boca de todo o mundo, Lindiña? Que estou saindo na televisión local. Mira, que querías que dixera, Que oíches a voz dun neno fantasmal aí na poza? Dun neno. Unha poza. Pero de que falades? Da poza do Roncudo. Un momento. Esas son palabras maiores, A poza do Roncudo non é ningunha carallada. Así que... chamou por ti o neno da poza. Eu estaba na posa e...
pola miña nai, eu sentín pola miña nai, díjogolo, Eu sentín a voz dun rapaciño que chamaba por min e falaba de dentro da posa, non falaba de ali. O neno da posa era Pedriño do Fanfán. Afogou na posa do Roncudo hai moitos anos. O día da confirmación, eu era aínda un cativo. Fora día de festa, tocar a banda de música. Con banda e todo. Daquela había banda en Portosás. E a visita do bispo non era calquera cousa. Non veñen todos os días á Costa da Morte. As autoridades recibiron no peirao e despois entrou na igrexa baixo palio. Que solemnidade. Sí, dentro houbera moitos cánticos, unha morea de crejos e tanto incenso que non se podía respirar. Os rapaces maiores, como os dos Fanfán, o Pedriño e Casiano, recibiron a confirmación. Que lles deron? O bispo mollaba o dedo gordo nos óleos e facíalles unha cruz na fronte e quedaban marcados para todo o día. Despois, dáballes unha lavasada. O da lavazada sempre era o máis comentado. Aquel día afogou Pedriño na posa do Roncudo. Pero, como? Que lle pasou? Nunca se soubo. O seu irmán, Casiano, nunca quixo falar do que pasara ali. Perdoa, papi, é que non sei, non te cría porque non podía creer que esta historia fose real. Te conta Ramón e chegou a verdade. Se conto eu, son chandronas, non é? Pero ti tamén por que tiñes que ir á posa do Roncudo? Eu estaba ali a ver se aprendía a boiar e... Pero non habrá sitios por aquí á redonda? É que ti non te das de conta de que és alcalde? Pero tranquila, muller, se cadra o fantasma faloulle, pois porque, non sei, buscaba compañía. Se un fantasma busca compañía, mellor dísalo só. Non che parece? Non vai ser o demo. Mira, hai que ter medo dos vivos, dos mortos, non. Mira, eu non sei como é, pero dis que os fantasmas teñen un pé aquí e outro acolá, por se acaso... Mira, é increíble, xustamente falou contigo. Pero non sería un fenómeno acústico producido por... Non, eso quixen creer eu, pero non. Hai un fantasma na posa do Roncudo. María, onde se metió o petróleo? É que non está no despacho. Non sei. E ainda non sabes do conto? Do conto de que? Sabe o todo o mundo que o petróleo viu un fantasma. Entre fantasmas anda a cousa logo. Isto é a maior exclusiva que nunca tal se viu en Portosás. E ti non crees que a televisión debería tratar cousas máis serias? Estás de broma? Sí, teño que estar de broma, porque mire canto traballo teño. Mira, isto é unha cousa que pasa unha vez na vida. O fantasma é como unha ponte entre a parroquia dos mortos e a parroquia dos vivos. É, como te diría, é como un misterio situado en terra de ninguén. Quen sabe a mensaxe que nos quere comunicar? É que verás, mire, eu só creo nas cousas que vexo, sabes? Eu, as mensaxes as que coñezo son as que deixan no contestador, nada máis. Non che vai a parapsicoloxía. Paréceche que teño pouco poltergeist con isto? Sí? Hola. Ben. Ben non. É que me teño infarta con isto do fantasma. Vale, prepárame algo rico, vale? Veña, chao. Que pasa? Non, é que non sei como che dicir. Ti non sentirías pasos no meu despacho? Non, pasos non. É que... Xorocho, sinto pasos, non. No despacho abro a porta, non. Non hai ninguén. Petróleo, mira, ti meteste en cousas que non debes e despois, claro, pasa o que pasa. Non sentiches últimamente, non sei, como unha cousa rara, non sei, algo raro aquí, Marilín. Ai,
Pánse-me a pel de galiña, Nada. Aquí dentro só estamos nós. Pitusa, acouga, por favor. Logo vos non oístes nada, non? Non, muller. O que pasa que nestes casos prodúcese unha situación de suxestión colectiva, sabes? Unha especie de hipersensibilidade que fai que se produzan espellismos acústicos. Mira, mentras a cousa quede en suxestión todo vai ben, pero vamos camiño da psicose colectiva. Igual pensades que estou... Tola. Non, muller, por qué? Porque escoitas voces que non existen, non? Oh. Non, Pitusa, a mente non ten fronteiras nen valos. Vai e ven como lle peta. Claro, non calades nada e así. Quides escoitar? É que non hai nada que escoitar, Pitusa. En canto botemos luz sobre o asunto, acabouse o fantasma. Así que veña, a traballar. Pasaron tantos anos que... Seguro que non se abriron diligencias sobre o caso, non? Pois son quen de abrilas eu mesma, mira. Serías quen de interrogar ao fantasma? Ai, Pitusa. En tal caso, eu pido unha baixa. Deso nada, Son capaz de ir ali e mandar de secar a poza. Muller, iso sería como pretender secar o mar. Xa o sei, é que xa non sei nin que pensar. Aquí está o atestado de Pedriño. A ver. Morte accidental por afogamento. Nada que non soubéramos. Podemos falar co tío Casiano, non? O tío Casiano non oíron dicir unha palabra desta desgracia de seu irmán. Ai, que non. Son capaz de traelo aquí e aplicarlle o 3º grau. É broma, Que pasa que... xa non sei nin o que digo. O tío Casiano era o terror dos nenos. Cando eu era pequena, a nada que fixeras unha trasnada xa te dicían pórtate ben ou chamo o tío Casiano. Pobre home. Igual está desexando falar logo de tanto tempo, non? Pois eu debezo por mandarlle unha citación e sentalo aí no meu despacho e axustarlle as contas. A ver se remata dunha vez este sen vivir. Os fantasmas non fan mal. O que fan mal... Ei! Ai! Petroliño, que faz ti aquí, home? Estou pensando... Xa vos dicía eu que o que hai que temer non é os fantasmas. Pero ti dis porque ti eche moi fácil, porque ti estás afeito a vivir con fantasma na cabeza, sabes, Carlos? Pero eu non estou tola. Che, tola non, pero histérica sí. Pedriño tiña un irmán... Pedriño, a culpa de todo isto é túa, Petróleo. Toma. Mira, Loli, que pasa? Aquí tamén se acabou a auga mineral. Tamén. Sempre que hai unha catástrofe, pasa o mesmo. Como que unha catástrofe? Parece-che pouca cousa convivir cun fantasma, Ai, Belinda. Rosa, convivir con fantasma. Convivimos toda a vida con fantasmas. En Santo Domingo é do máis normal. Pois será en Santo Domingo, porque aquí, fora da Santa Compaña, que sai de noite de 12 a 1, non... Como? Elo apareceron máis na cosa. É un falar. Pero quen sabe, Mira, é que vai facer a xente con tanta auga. Pois de todo, Belinda, porque non queren nin auga de pozos, nin de fontes, nin de regatos, e moito menos de posas. Así non hai auga mineral que chegue. Xa, pero haberá que repoñer as mercancías, dixo eu. Por qué? Sí, pero o camión de suministro non dá feito con tanta demanda. Aquel haberá que trajar o sapo e ir a Cormella. Mira, vou contigo, Xa, se fos tan fácil. Pero é que en Cormella tampouco queda nin jota. É ou non é unha catástrofe? E a cousa esténdese pola Costa da Morte. O que é unha psicose colectiva. Belinda, ti tes cuartos libres, non? Sí, claro. Pois daquela resérvame un, que eu con esa cousa por aí solta non durmo na caravana. E Carlos? Que sexa a cama dobre, apúntamolo ali. Conta con ela. E o noso alcalde non pensa facer nada para solucionar isto. Ai... Eu non sei que lle dicir, a xente ten moito medo. Eu teño moito medo. E vaya que as cousas estánse poñendo mal. Se vostede quixera contarnos o que pasou aquel día. Pois o mellor entre todos habría algún xeito de darlle cabo ao asunto este. Tío Casiano, sabemos que lle custa moito falar do sucedido. Debeu ser moi duro para vostede. Ás veces falar axuda moito. As desgracias hai nas que saber esquecer. Vostede ten a chave do misterio.
faga por nós, home. Estamos convencidos de que vostede debece por falar e aliviar a dor que garda no seu peito. Temos todo o tempo que vostede necesite. Todo. Tío Casiano, non diga iso. Díganos que sí. O furacán de Porto Sás non sabe gran cousa nin de vampiros nin de fantasmas, pero haberá que coller este misterio polos cornos para tentar acoutar a psicose colectiva. Para isto temos institucións como o Consello e algo terá que dicir a alcaldía para meter a fantasía polo rejo da racionalidade, porque se as institucións se mostran inoperantes, daquela só nos queda encomendarnos a ti a visitas. Para min non miredes, Lauriña, muller, Porto Sás está nas túas mans. E nas da tía visitas, pero ela só fala contigo. Por intentalo non se perde nada, non? Mira, na miña terra, unha tía visitas ten máis mérito que un alcalde. Na túa terra non hai alcaldes, hai militares, calarás. Podes ti falar, como tes tanto nivel... Ramonazo, dígoche unha cousa, Hoxe estou nos nervios, entendes? Déixame en paz, 5 minutos. Papito falaba no terreo sobrenatural. O camiño máis curto é a tía visitas, Laura. Mira, o malo da tía visitas é que é tan seca, tan reservada. Estas cousas hai que vivilas así, en grupo, en familia. Eu documenteime, e no tocante ás almas perdidas, a tradición etnográfica galega non che é moi festeira, Son almiñas en pena, que lle queres? Os mortos é unha parroquia que desfilan na compaña polos camiños, cantan e laianse en latín. Un pouco elitista, non? O noso fantasma fala galego. É que dá unha cousa aquí no peito non saber cales son unhas súas intencións que... Os fantasmas non sei, pero a compaña son mortos que veñen por máis mortos, así de claro. É lo que estamos condenados e non hai nada que facer. Pois vai a carallada. Mira, Laura, sí ou sí. Tens que ir porque ten que haber unha explicación, aínda que sexa a tía visitas, ok? Pero o afogado falou con Petróleo, pediulle axuda, non? Pois xa está aí tede a solución. Tamén falou con Carlos. Está contigo. Que mellor? Botadelle unha man entre os tres. Eu a posa non volvo, Pois hai que ir. Así se fala, rapaz, un home, un home. O que? Non. Ti quedas aquí comigo, Que hoxe dormimos. Pechádeme esa villa hoxe, Non levamos a louza? Claro que sí. Pechade esa villa. Eu penso que estamos sacando o asunto un pouco da poza, non? Non, nestes casos é mellor pasarse por moito que por pouco. Sobre todo na hixiene. Laura, muller, hai cousas máis importantes. Mira, eu penso que deberías ir, É un caso de forza maior, De vida ou morte. Mira que sodes pesadiños, Petróleo, ti que dis? Miña, vai. Está ben, vou. Pero por unha cuestión de hixiene, Por higiene mental, María. Por higiene mental. A que ven eso? Teño medo de que un fantasma che roube o siso e non deixe sitio para mí. Anda, toma. E o que pensas é que estou toleando, non? María. Que pouco che importo. Impórtame pouco se estás tola. Por mí. Egoísta. Mira, neso levas razón. A verdade é que só podo pensar en ti. Escoita, Escoito. ti tamén? Claro. Pero o que? O mesmo que a ti. Por que me das a razón como aos tolos? O mar, non escoita o mar. Vou para casa, vale? Pero se non tomache a infusión, María. Pero estou máis tranquila ali. Ai, almiña. Mira, por favor, non me fales das almas. María, vivimos na Costa da Morte. O lugar onde as almas agardan a que o barqueiros as cruce ao outro lado. A última estación do alén, ese o noso fogar, mírate. Pois eu ainda non penso ir para aló. Vale, espera. Espera que te acompañe. Deixa, xa vou eu.
Xa. E aquí un fantasma calquera che rouba o corazón. É Deso un nada. neno. Fíate deles. E iria só, ai... Esa sí que non é unha nena, ves? Mira, nunha noite de medo como a hoxe, todos somos nenos. De nenos, debesíamos por escuitar contos de medo. A historia do Pedriño é de medo, pero de conto non ten nada, E a Lauriña moito tarda, non? Sí. Mira, é un morro de curiosidade por saber o que lle está contando a tía Visita. Pois a historia que lle está contando ou é moi longa ou lle está contando moi a modiño, non? Longa esta noite, longa de carallo. Máis longa, canto máis medo. Ai, a min pareceme emocionante. A mí máis ben terrorífico, As dúas levades razón. Esa mestura de terror, emoción e misterio a que nutre a historia dos rexistros espectrais. Ai, que palabra, espectrais. Pon a carne de galiña, Son experiencias que comezan coa aparición da electricidade. Cando a xente empeza a habituarse á luz eléctrica. E no momento en que esta falla. Que fo? Todo cobra vida na escuridade. Óense as respiracións dos fantasmas. Móvense os obxetos. Ai! E os espíritus chaman por nós. Así foi como comezou a historia do espiritismo, coas sesións na casa da familia Fox, en Hydesville, New York. Hai 150 anos diso, e ata hoxe. Estás como unha cabuxa, pero este tema controlalo ben, Mira, millor que unha película. É que o meu Carlos sabe, Foi todo documentación. Pasei un anaco na biblioteca. Buah, veña, que? Habrá que levantar o campamento, non? Ten que ven tanta presa. Ramonazo, non me dou libre, pero eu que sei, che. Hai cuartos un lotazo deles. Se queres quedar... Me doeu. Belinda, ponme outro café. Sí, café hai, pero moído. Auga é o que non queda. El non deixa abrir a villa, así que... Ai, entón haberá que ir indo. Veña. Haberá que ir para a cama daquela. Corniños, como podes pensar en ir á cama nunha noite así, Mira, eu non durmo ata que fale con Laura, ok? Morro de sede. Laura! Un vaso de auga, por favor. Mira, Fanta é o que hai, porque xa sabes, non? Unha Fanta, entón. Veña, que esperas? Veña, Laura, non amoles, que che contou a tía Visita, Todo. Todo merda, que? O segredo dos fanfán de pé a pa. De pe a pa, que? Pero que, a ver... que? É unha historia agochada no fondo da poza do Roncudo. Estás soñando. Es un pesadelo, papi. Ven acá, ven. Tranquilízate. Ven, ven. Mira, no pasa nada, Ya pasó todo. Ya pasó, Veña. Tranquilo. No pasa nada.
É que isto xa se está pasando da raya, Temos que tomar medidas. Outra noite así e acaba con nos, Belinda. É que ainda imos ter psicose. Eu xa non sei onde tiña a cabeza. E o peor é a pila de pratos, de vasos, todo eso sucio. Es eso que non se quere afeitar porque di que ve a Pedriño na auga. Ai, non me fales da auga. Home, se só fose na auga... Belinda, non podemos seguir así, que isto é que é un sen vivir. Xa, Rosa, se estivese nas miñas mans... Pois... Pois non, pero case... Pero case que nas túas mans. Sí, vamos, que se ti quixeses... Pero que podo facer eu? Falar con Petróleo, non? Claro, Pedriño falou con el. E Petróleo é un amarroutado. Xa... Se el empezou con isto, digo eu que poderá rematar con isto tamén. Pero tamén Carlos estivo na posa. Tamén Carlos estivo na posa, pero está de baixa. E ademais, Carlos non é o alcalde. Tampouco fui o primeiro, Ai, mira, eu non sei que dicirvos, pero, home, por min... Por todos, Belendiña, por todos. Ti seguro que sabes que lle dixer a Petróleo, Ok. Petróleo, non hai louza onde servir os clientes. Que van a morro. Como veña unha inspección sanitaria, pechan o bar. E quedan no paro. Nas situacións de crise é onde se botan falta un líder con agallas. Un Arafat, por exemplo. Ou un Mandela indo un pouco máis abaixo. Canto máis agora, que non é unha crise calquera. Certo, estamos diante da crise con mayúsculas. Unha emerxencia extrema. Abriuse unha ponte entre este mundo e outro. E por onde veu un fantasma poden vir cento. E quen sabe con que intencións. Que facer cando se moven os marcos do noso mundo e os lindes da realidade se tornan movedizos? E se reducimos o problema ás súas coordenadas, trátase dun asuntiño de nada. Moi ben, coordenadas. Moi ben, Escali, que coordenadas? Hai que preguntarlle ao fantasma o que require, facelo e punto. Muller, visto así... Parece doado. Sí, home, sí. Coser e cantar. Daquela non precisades ningún líder, non? Non sei. Dijo que poderá resolver calquera, eso. Papi, calquera non. O fantasma falou contigo. Este é un momento bo para que Portosá saiba que ten un alcalde valente e que sabe resolver as cousas. Cousas deste mundo, lindiña. Debemos ser os únicos que hoxe tomamos café. É ti o único que se afeita. Algo me tiña que valer levar a vida que levo, non? Non me diste. Vive e deixa vivir. Claro, muller. Hai outros mundos, pero están neste. O todo o que hai que facer é aprender a convivir con eles. Non hai outra ciencia. Xa, non, se non digo que non teña razón, pero eu aquí non durmo, vou po petróleo. Xa, ti tranquila que xa pensei neso. Teño solución. Vou falar co fantasma de Pedriño, a ver que require. A ver que... E a ti que che vai requerir, A ti non che require nada. Mira, como fajas eso. Déixoche, Carlos, déixoche. Porque vamos. Pois tira, Rosa, porque isto vai ser un conto de nunca acabar. Xa, Carliños, pero haberá que buscar outra solución mellor, non? Pois ti dirás. Por exemplo, podes convencer a Petróleo para que fale co fantasma. Non, Rosa, iso non sería xusto, sabes? E por que non, Por que non, Sería abusar dun amigo. Xa, pero isto é un caso de emerxencia. E ele é alcalde, non? Pois que fale el. Mira, Carliños. Rosa... A que sí? Mira, eu deixei de ser xuiz porque o legal non sempre é o xusto. E a miña loita agora é pola xustiza. Sexa neste mundo ou no outro. Non penso volver atrás. Desta imos a ir tirando cara adiante. Pero, Carliños, Carliños... Que dixo, Belinda? Que de petróleo nada de nada. Ai, demo de políticos. Cando chega a hora da verdade... A política é cousa deste mundo, Pitusa, e os fantasmas son do outro. E non podes actuar de oficio. Que eu me entreviste co... Advírtoche que como secretaria te la obriga de acompañarme para levantar acta. Pero eu refírome a expedir unha orde xudicial e executiva combinando ao alcalde a entrevistarse co fantasma.
E con que fundamento xurídico? Baseándose no clima de alarma social no que está vivindo esta vila. Hai que recoñecer que non está mal traída como fundamento. Pois, a que esperamos? O que daría por verlle a cara a Petróleo cando recibise o oficio. Podemos entregar persoalmente e así aportamos un aquel de urxencia e de gravidade que non está de máis. Hai que recoñecer que como tras nada non está nada mal. Lástima. Eso quere dicir que non. Ai, tamén poderíamos dictar unha orde de expulsión do fantasma para outro mundo, pero... Ui, se funcionara... Mira, xa hai demasiadas ordes de expulsión neste mundo. E case todas inxustas, Pitusa. Desde logo, cando te pos no papel de xuíza... A Petróleo xa lle chega ben co que ten, meu pobre. Eu esperaba que viñeses. Xa me tardabas. Está chamando por min. Está chamando por min, pero non son capaz, meu gacho. Hai asuntos que se meten dentro de nós e que non dan saído. Pero nestes casos hai que facer como cando estamos no medio do vendaval. Hai que atravesalo, furar polo medio. Sobre todo non ter medo. Pero este vendaval non é deste mundo, meu gacho. Non é deste mundo. Todos os vendavais son deste mundo. O que pasa é que temos medo e non temos que telo. Porque os fantasmas non están aí para poñernos medo. Eles están por outra cousa. Que cousa? Pois que cousa? Pois que eles queren pasar para outro lado. Por qué? Por que queren pasar para outro lado? Que non sei por qué, non sei por qué, mal. pero non poden. E nós temos que axudarlles. Hai algunha culpa? Meu gacho, que culpa vai ter un rapaciño de 11 años que teño que ver eu na morte dese rapaciño? Oi, é como queres que o saiba. Non terás que ver nada, pero temos que axudarlles. Pero eu non son crejo! Eu non son crejo! Ni falta que che fai. Mais os fantasmas non teñen un problema religioso, teñen un problema humano. Como nós, humano como nós. Pois humano como nós. Digo eu, humano como nós. E temos que axudarlles con compaixón, con piedade, eu que sei. Tanis, teño medo de facerlle fronte, meu home. Teño lotazo de medo, che. Petróleo, mira, está aquí Carlos, que quere falar contigo. Moi ben. Vale? Facerche unha proposta e... Moi ben. Perdón, estou sendo moi seca contigo, pero é que tes unhas cousas... Non. Descúlpame, tía, que eu... Non sei, con isto non... Estou aquel lado, non estou levando as cousas como é debido, Claro que non a estás levando ben. Ben, anda, fala con el e faime o favor de escoitalo ben. Vale? Aquí está o alcalde, Carlos. Fala con el. Eu marcho para que esteades máis cómodos. Gracias, María. Como vai iso, Petróleo? Mal. Sabes unha cousa que sempre lle dixo a Golindiña, sempre lle dixo que son un home de acción, pero sempre lle dixo esa merda. Pero que eu non son capaz de levar isto como é debido, Carlos. Eu non valo, eu... Pois agora que o dis, se cadra chegou o momento de pasar a acción. Quen sabe, Petróleo? O tempo dirá se nos bañamos na poza equivocada. Ai, Belinda, que imos quedar vivas só. Ai, que non, Rosa, que non. Xa escoitache a Laura, que é moi fácil. Que van a poza, falan co fantasma. El di que o que require, non? E logo volven. Lauriña, seguro que é tan doado? Teóricamente. O que? Como?
Que teóricamente, non. Eu digo na práctica, porque a min teóricamente dame igual, non? Rosa, que queres? Eu nunca tiven trato con fantasmas. Pero os clásicos da antropoloxía galega... Os clásicos, Rosa, os clásicos sempre son os máis sabios. Unha cousa segura. Se o fantasma non nos leva con el para outro mundo, volverán máis sabios. Xa sabía eu que algo malo podía pasar. Mira que yo dixen, Carliños, pero nada. ¡Petróleo! Pensé que estábamos juntos, listo. El tiro vai ser o mesmo. Reloxo de Pedriño. Pedriño quere que o leve a vostede. Daquela xa non está resentido. Xa non me garda rancor. Foi un accidente, cousa de rapaces. Vai un mundo de tempo que o perdoou, tío Casiano. O que pasa é que ninguén pasaba pola poza e non tiña xeito de facerlo saber. Non imaginades, rapaces, a alegricia que sente este vello. Manda un recado para vostede. Unha mensaxe antes de marchar para outro mundo. Falade, rapaces, falade. Dixo que cando chega a súa hora, en moito tempo, vai, Que cada un chegue a súa hora, que tampouco hai presa, tío Casiano. dixo que cando chegue a súa hora que vaya tranquilo de todo, que vaya sin medo ningún, que ten moita gana de verlo. E que no outro mundo tampouco se está tan mal. Gracias, rapaces. De agora en diante poderei pasar en paz o tempo que me queda. E agora que... Vaya, que as cousas acabaron daquela maneira... Como? Que pasou realmente o día da confirmación? Gañaste o dereito de saber o que pasou. Naquel tempo, o día da confirmación era un día moi importante. Ninguén recordaba xa cando fora a última vez que o señor obispo visitara a Costa da Morte. A que chulo que xa. Escoita como fai, tic-tac. Pois, que queredes que vos diga? A min dame pena que marchara o neno fantasma. Xa, tío, que queres é seguir facendo negocio, nos ha contado. É que un hotel con fantasma ten o seu aquel inglés, non? Que chama moito polo turismo. Como aquel que dixías a película aquela de Oscar Wilde, non? Home, sí. Eu penso que hai que celebrar, pois eu que sei que o rapaz o Pedriño, pois marchou aliviado, que lle queres, non? Sí, e o tío Casiano quedou en paz. E a auga volve a sair pola villa. E temos os homes de volta. Ai, e Carmiña vai aprender a nadar co seu pai, A verdade é que tedes razón. Que máis se pode pedir, non? Abrirás o que dunha vez, nena. Ai, que non... Que non caia, A ver, Carlos. Bota. Ai. 1, 2, 3... Que bonito. 4... Veña, última. Veña, Carlos. Está feito unha experta,
Veña un brinde como é debido, Carlos. Pero como é debido, Veña, pois... Por qué? Polo alcalde. Ai, polo alcalde! Aí está. E polo fantasma tamén.